Cando suspendemos os 32 que suspendemos, como nos levábamos moi ben con él, recordo que o casábamos polos pasillos e pola cafetería e preguntábamos e, jo, Antelo, non te parece mal, tío, pero ti non crees que ten algo que ver contigo? Que só aprobarou. Pero él así, na súa amor á humanidade que tiña e na alta estima na que se ten, que é moi importante terse en alta estima na vida, sempre dicía que él con que un solo entendera que él se lle chegaba. Bravo. E así fui como aquela clase acabou chea de poetas e escritores e solamente un ingeniero de camiños, que era aquel que entendía. A verdade é que eu sempre dixo que eu son poeta por falta de conocimiento, por ignorancia, básicamente. Porque se eu soubera a tabla de multiplicar dos 5 en diante e Antelo tuvera outra man para explicar, eu ahora mismo sería ingeniero de camiños, que carallo, e estaría ganando pastizal.